O anuncio da entrada en funcionamento do programa Ribeira Move animou a numerosos veciños a facer cola dende primeira hora da mañá para facerse coa tarxeta Moedeiro que incorpora descontos nas viaxes. Os traxetos regulares pasarán a custar €1 e haberá tarifas especiais para escolares. O Concello e a empresa fan un esfuerzo solidario para abaratar o que son todos e cada un dos billetes que este ano, según as rutas, podían oscilar entre un 45 e un €40 e que para todo o mundo pois vaise a poñer tan solo a €1. Os estudiantes que viñan pagando ao rededor de 0,90 pois van a poder utilizar todas as rutas en, digamos, xornadas lectivas de luns a vernes por un precio tamén de 0,67. E, por último, a escola concertada, que non deixa de ser pública e onde tantos rapaces van, pois temos unha axuda por familia que pode oscilar e superar os €10. Non? Polo tanto, todas as, digamos, vertientes que ten o transporte público intentámolas pois cubrir. Trátase dunha colaboración entre o Concello de Ribeira e o Grupo Ferrín, responsable das liñas de transporte no termo municipal. Agradecemos, como antes decía, ao señor Ferrín e a todo o seu grupo polo esforzo que fai, estes mesmos autobuses que temos detrás, que son pois o máis moderno que hoxe en día tamén se pode encontrar no mercado, accesibles e que van a levar instalados o que son os tarjeteros, porque a xente, aparte de poder, digamos, cargar ou comprar na estación o que é a súa tarxeta, pois vai non a poder facer tamén no propio autobús, non? O obxectivo deste programa é fomentar o uso do transporte público e reducir o número de vehículos privados para os desplazamentos dentro do municipio. As persoas interesadas en obter a tarxeta tan só teñen que solicitala na terminal de autobuses en horario de 10:30 a 12 pola mañá e pola tarde de 7:30 a 8:30.